Moitos galegos marcharon emigrados para a América na busca de fortuna, pero poucos fixeron realmente as Américas. Un dos que o conseguiu é Mario Pérez Rivera, natural do concello lugués do Incio, que marchou hai 40 anos á República Dominicana para traballar nunha compañía de seguros. Na actualidade dirixe desde Miami 17 empresas instaladas en diferentes países americanos. Empresas de transporte de mercadorías, distribuidoras de películas e de series de televisión, pasando por liñas aéreas ou de solo industrial. Pero o seu último reto é investir na súa terra aquí en Galicia. Prevé construir 25 hotéis no Camiño de Santiago e fixo un encargo por máis de 60 millóns de euros. Suso López, que é o que quere mercar con estes cartos? Un encargo, Begoña, de 15 buques conxeladores. 2 deles xa foron botados esta mañá nos peiraos de botadura dos Astaleiros Armada de Vigo. O protagonista do acto foi, sen dúbida, Mario Pérez, ese emigrante galego que si fixo as Américas. Xunto a ele estivo tamén no acto de botadura o conselleiro de Innovación e Industria, Fernando Blanco. Así saían das gradas viguesas de Armada o Camino e o Peregrino, os dous conxeladores encargados por Mario Pérez. Teñen 40 metros de eslora e 8 de manga cada un, e tiveron un custo de 4 millóns de euros e capturarán especies peláxicas. Nosotros tenemos varias ramas, varias empresas en diferentes sitios y ahora estamos viendo la oportunidad de incluir dentro de los proyectos nuestros la pesca. En este caso, este es el principio de 2 buques, de los cuales vamos a tener unos 15 aproximadamente. Non son os únicos negocios que este galego do Incio quere facer en Galicia. Neste mesmo estaleiro encargou outros 13 buques semellantes e construirá ademais 25 establecementos hosteleiros ao longo do Camiño de Santiago, con 1000 cuartos en total.